Ola, amigas e amigos, benvidos e benvidas á cociña do Salón do Libro. Hoxe imos preparar unha receita moi italiana. Imos facer pizza, pero non unha pizza calquera. Imos facer a pizza margarita. O primeiro que temos que facer, todos e todas as que vayamos a participar na cociña e a cociñar, temos que lavarnos previamente as mans. Eu xa o fixen, vale? Entón as miñas mans xa están limpas e xa podo comezar a traballar. Pero primeiro sempre é lavarnos moi ben as mans. Pasamos a explicarvos o que necesitamos para facer a pizza. Que ingredientes necesitamos? Necesitamos 500 gramos de fariña, tamén fermento. Neste caso vou utilizar fermento químico, pero se tendes na casa fermento natural tamén o podedes utilizar. Tamén necesitamos un pouquiño de sal e tamén aceite, se pode ser, aceite de oliva preferiblemente. Estes van a ser os ingredientes que vamos a utilizar para facer a masa. Pero despois tamén imos necesitar máis ingredientes para poder decorala e facer a nosa pizza margarita. Que é o que leva a pizza margarita? Pois leva albahaca, que é mellor que sea fresca, vale? Neste caso é seca, pero se podedes utilizar a fresca, mellor. Temos tamén mozzarella e tamén necesitaremos tomate frito. Ben, esta pizza chamase así, a pizza margarita, en honor a unha raíña, que era unha raíña italiana, que chamábase Margarita de Saboya. E ademais, outra curiosidade é que esta pizza ten as mesmas cores que a bandeira de Italia. Vai a levar verde, coa albahaca, vai a levar branco coa mozzarella e vai a levar o vermello co tomate frito. Ben, pois agora imos comezar a preparar a masa da pizza. Que é o que temos que facer? Pois botamos neste bol os 500 gramos de fariña. Imos mesturalo coa levadura, co fermento e con unha pizca de sal. Ben, unha vez que o temos todo xunto, mesturamos cunha culler. Mesturámoslo todo ben para que se xunten todos os ingredientes. Moi ben. Unha vez que xa temos isto mesturado, o que temos que facer é botarlle máis ou menos, vale, 350 mililitros de auga. A auga é mellor que estea morna ou a temperatura ambiente. O que non pode ser é auga fría, vale? Imos botar pouco a pouco a auga. Aí. E agora coa culler imos a mesturalo. Bueno, isto pode levar uns minutiños, vale? Así. Bueno, aquí os nenos e as nenas da casa poden incluso facelo coas mans, que seguro que a eles parecelle máis divertido. A idea é que nos quede unha masa homoxénea. Unha vez que vexamos que xa temos a masa bastante mesturada, a sacaremos e o faremos coas mans, vale? Moi ben. Xa temos case a nosa masa. E agora, para que me sexa máis cómodo, vamos a pasala á mesa, vale? Ben, que imos facer? Pois imos botar na mesa un pouquiño de fariña, vale? Para que nos sexa máis doado. Antes de pasala, temos que botarlle un pouquiño de aceite. Aceite de oliva, recordade. Aí. Isto xa comeza a ter pinta de masiña, Moi ben. Pois agora imos botar un pouquiño de fariña na mesa. Así. Bueno, a mesa está perfectamente limpa, vale? Podedes facelo incluso no mesado da cociña ou nun sitio que vos sexa cómodo. Vertemos a nosa masa e agora isto é o máis divertido. Coas mans cheiñas de fariña comezamos a amasar.
Así está. Vale. Temos que amasala máis ou menos durante ben 5 minutechos. Imos enchendo as nosas mans e así con movimentos envolventes. Mirade que pintaza, Esta vai a ser unha pizza maravillosa. Ademais é algo no que podemos participar todos e todas as que estemos na casa. Nenos, nenas, adultos. Vale. Unha vez que teñamos a masa xa preparada, que xa non se nos pegan as mans, vale? Isto vai durar un ratiño. O que imos facer é colocala nun bol e tapala cun pano, vale? Durante máis ou menos unha hora. Porque deste xeito a masa, o fermento fai a súa función e a masa crece, vale? Moi ben, pois imos de eso. Eu vou seguir amasando e imos a deixar repousar. Moi ben, pois esta é a nosa masa de pizza, que como podedes ver, pois xa colleu un poquinho máis de volumen, grazas ao fermento. Unha vez que xa deixamos descansar a masa durante unha hora, o que imos facer agora é coller un anaco, vale? Un cachiño, esta masa, como xa vos dixen antes, vale para facer máis ou menos sobre 4 ou 5 pizzas, porque van a ser pizzas individuais, vale? Entón, collemos máis ou menos, pois eso, unha boliña, e ímola estirar axudándonos cun rodete. Que non tendes rodete na casa, non pasa nada, podemos utilizar unha botella que nos axude, vale? Entón, deixo aquí a miña masa, e coa axuda do rodete, ímola estirar. Ben, o rodete, como podedes ver aquí, está un poquinho impregnado de aceite, vale? Para que me sexa máis fácil de estirar. Aquí vai un pouco dependendo de como vos gusten a vos as pizzas. A min gustan as pizzas bastante finiñas, pero bueno, aquí xa hai gustos para todo, verdade? Ben, pois o estiramos. Eu vou facer así unha especie de rectángulo, porque despois, é verdade que non vos contei, a nosa pizza, ademais, vai ter forma de corazón. Así que imos cortala en forma de corazón. Podemos utilizar un molde, se temos na casa con forma de corazón, que neste caso, pois aquí non o teño, entón vou non facer eu mesma, vale? Bueno, isto xa está casi estirado, como podedes ver. Así que vou pasar a darlle a forma, vale? Vou utilizar un coitelo. Neste caso, se sodes nenas e nenos os que os estades a facer, podemos pedir axuda, vale? E imos darlle a forma que nos queiramos. Bueno, eu escollín unha forma de corazón, porque pareceme moi chulo, pero cada un aquí pode facer a forma que queira, vale? Mirade que corazón máis guai. Vai nos quedar, Coa masa sobrante, o que fago é poñela coa anterior, vale? Moi ben. Unha vez que teño xa a miña masa e o meu corazón, vou no pasar así. Moi ben. Vamos a forma de corazón e ímola pasar a papel de forma, vale? Porque agora sí que xa ímola decorar cos ingredientes que máis nos gusten. Bueno, neste caso, como vamos facer a pizza margarita, recordade que leva albahaca, tomate frito e mozzarella, vale? Moi ben, imos coller o noso papel de forno. Así mellor. E xa podemos la colocar aquí enriba, vale?
Neste caso vou facer simplemente unha demostra, vale? Para ensinarvos, pero claro, se na casa sodes máis, pois ideal é que cada unha, cada persoa faga a súa pizza, vale? Ben, aquí temos a nosa pizza, entón. Agora imos comezar a decorala. Moi ben, amigas e amigos, pois agora, xa vedes, xa temos aquí a nosa pizza con forma de corazón, super bonita, así que imos comezar a botar os ingredientes necesarios para facer a pizza margarita. Ben, o primeiro, cunha culler, collemos tomate frito e esparcímolo por riba da nosa pizza. Ben, aquí tamén depende un pouco o moito que vos guste o tomate, vale? Pero bueno, así de base, ten que levar por todas as esquiniñas un pouquiño de tomate. Recordade que a pizza margarita vai ter as cores da bandeira de Italia. Vermello por agora co tomate, verdade? Unha vez que xa teñamos o tomate listo, vale? Imos coller mozzarella. Aquí temos mozzarella xa rallada. A botamos por toda a base da pizza. Isto vai estar rico, rico, riquísimo. E así, polos ladiños, ben, que non nos quede nada. Mi es que o queixo ademais encántame. Así. Perfecto, xa temos a nosa cor branca, a mozzarella. E por último, o ideal, de feito, se utilizades albahaca natural, podedes metela no forno e botarlle a albahaca ao final de todo, vale? Porque se a botades ao principio quedas así cunha cor un poquinho máis fea. Pero bueno, como nos utilizamos albahaca seca, pois non hai problema. Así que collemos a albahaca e botamos xenerosamente, que a albahaca está moi, moi rica. Moi ben. E listo, aquí temos a nosa pizza margarita con forma de corazón. Agora o meu forno xa está precalentado, que vamos a facer é metelo no forno e máis ou menos esperamos uns 15 minutos, vale? En 15 minutos xa podemos comer a nosa pizza margarita. Moi ben, amiguiños e amiguiñas, pois este é o resultado final. Aquí temos a nosa pizza margarita con forma de corazón. Así que xa sabedes, a cociñar moito na casa e a intentar pasar estes días moi ben. Moitos bicos!